O sábado, dende o Auditorio da Xuventude, Cambados despedirase da Cidade Europea do Viño. A vila acollerá un acto no que pasarán a testemuñar do nomeamento a súa substituta, a candidatura conxunta que presentaron as cidades portuguesas de Torres Vedras e Alenquer. Un acto que será agridoce, en palabras do edil de No Turismo, José Ramón Aval. Vai ser un acto agridulce, dulce porque, vamos a facer un resumen, faremos un balance e, vamos a estar outra vez todos xuntos e, iso é unha alegría, pero tamén vai ser un acto un pouco triste porque nos despedimos da Cidade Europea do Viño, pero, hai que decir, vai nos a quedar no recuerdo, pero tamén nos vai quedar un legado, é dicir, nos vai quedar unha herencia de toda esa Cidade Europea do Viño e haberá actividades que se realizaron ano pasado por primeira vez e que van a continuar. O acto será eminentemente protocolario, estará presentado por Yolanda Vázquez e fará un repaso do que deu de si o nomeamento en Cambados. Tamén aproveitarán para facer unha longa listaxe de agradecementos. O Concello recoñecerá 19 persoas e colectivos que estiveron implicados no desenvolvemento da iniciativa. A gala vai ser un acto máis ben protocolario, un acto máis ben oficial, non vai a ser un acto, é dicir, non vai a ser a gala inaugural, é dicir, non é un espectáculo musical, sino que vamos a facer, saber agradecer. Aí o que temos é que facer un esforzo en agradecer precisamente a todas estas persoas. É un acto sencillo, vai ser un acto sencillo, tenderemos a música de Manso e Amigos, e aí vamos a proxectar 2 vídeos. Un vídeo de momentos especiais da Cidade Europea do Viño, digamos, momentos máis destacados, e despois outro vídeo onde fagamos un resumen das actividades que se desarrollaron ao longo do ano 2017. A cita será este sábado 24 de febreiro no Auditorio da Xuventude a partir das 7 da tarde.